Cambados é unha vila que namora e, como tal, o Concello celebra cada San Valentín un certame de fotografía para premiar a todos aqueles que presuman do seu amor en Cambados. O Concello e Zona Centro presentan a cuarta edición de Cambados Namora, que se celebrará do 11 ao 14 de febreiro. Nos o que facemos é facer un pequeno concurso entre a xente que publica unha foto en Cambados nas redes sociais co hashtag Cambados Namora. Vais a facer un sorteo entre todos os participantes. Para participar é necesario sacar unha foto nun dos diferentes fotocalls da vila e subilos co cancelo Cambados Namora. Entre os participantes repartiránse numerosos premios. 3 estuches de viño de Paco e Lola, que colaboran nesta edición, ceas tamén nos locais de hostelería de Cambados, e tamén imos, como novidade este ano, facer un sorteo dun curso de cociña na adega Paco e Lola para unha parexa dos que sexan premiados. A campaña axuda a potenciar a hostelería e o comercio local. Creemos que é un polo de atracción, hai un concerto que vai ser o domingo, que tamén vai ser positivo, un polo máis para atraer, seguimos promocionando, aparte que estamos na época de rebaixas, creo que é un maior añadido. E tamén a dalo a coñecer. Pero queremos tamén apostar por a xente xoven e que conozcan tamén o comercio desde outro punto de vista que non é o físico. O ano pasado funcionou e creo que anos anteriores tamén. A idea é dar a conocer o comercio e a hostelería en distintos puntos. É unha forma de redes sociales, como é Twitter, como é Facebook, como é Instagram, creo que é unha forma máis de conocer. Como comenta o presidente de Zona Centro, para axudar a dinamizar as rúas, a vila acollerá un concerto o domingo ao mediodía de Dani Barreiro. Pois, como todos os meus concertos, é unha celebración da música. Neste caso, estarán os temas irán relacionados co amor, o desamor, pero como sempre será unha festa, festexar a música, poñer a festividade na rúa. Segundo indican comerciantes e Concello, a campaña de Cambados Namora ten unha boa resposta da veciñanza de toda a comarca. Ademais, tamén sinalan que a época de San Valentín volve gozar dun gran momento, coa diferencia de que en vez de grandes agasallos, cada vez son máis os que celebran o seu amor con pequenos detalles máis tradicionais como flores, bombóns ou ceas.